Sabes que no Courel escondeuse o rei Alfonso II? O noso proxecto é para que se coñezan estas e outras historias da nosa zona, para que non se perda todo este saber. Fixemos rutas para poder chegar a todos estes lugares, axudados polo noso veciño Orlando e a avoa do noso compañeiro Álex María. Fomos xeorreferenciando estes lugares coa axuda do GPS dos nosos móviles. Usamos unha app de Sistema de Información Xeográfica chamada GIS e a aplicación da Real Academia Galega Galicia nomeada. Entonces eles, cando chegaron aí, viron un penedo que asomaba nun llano. E ao ver un penedo dixeron, pois este é o meando porque sabían por experiencia. Entón, trouxeron a auga dun regato por un acueducto. Entón foron vaciando todo hasta que chegaron ás areas que tiñan ouro. Foi esa lenta de que aquí, dentro do penedo, había unha cavidade, dentro da cavidade había un lago, e no medio do lago había unha illa, e na illa estaba enterrado o rei, que estuvera en Sobredo, e tiña 7 candelabros de ouro. Entón, ponen granxa, utilízase para nomear as fincas que tiñan monasterio, onde tiñan unha especie de granxa, tiñan bioganado, tiñan leiras para botar millo, patacas, hasta tiñan, neste caso, tiñan un caldeiro para facer cal, e tiñan a mina para sacar ferro. E normalmente coincide ca localización das mámoas, que son os túmulos funerarios onde enterraban hai 4.000 anos e por aí. A xente que morría, pois se facía unha cámara funeraria. A alcoia aquela que hai no fundo do noso prado. Alcoia? Sí. Ves que do prado ven algo máis frío que de inverno. E a alcoia é igual. De prado ele pode se luchar, non sei. E a hora de inverno pisa a auga, non se podemos ter nin nada. Sin embargo, de prado, ben fría.